Raíñas, damas e cabaleiros de honra das festas de Vilalba desfilando cara ao auditorio, acompañados polo presidente da Deputación e polo deputado de Participación Cidadá, dando paso ao 45º certame literario de Vilalba, o máis antigo de Galicia, que premiou neste ano ao vilalbés Xosé Miguel Barrera. Un certame de poesía galega que poucas vilas ou cidades tendrán un premio da entidade do que é o certame literario de Vilalba. Este ano sumamente orgullosos porque recaeu o premio nun vilalbés. Un veciño da capital chairega galardoado pola súa obra Poema da Rúa das Aves, toda unha novidade estética. Está escrito en formato guión en verso, que isto é unha novidade estética que estivemos buscando polo mundo e aínda naide se atreveu a escribir un formato guión en verso. Si que hai teatro e demais, pero en formato guión non. Un poemario orixinal, vinculado á mitoloxía propia de Vilalba a través da figura dos paxaros coa idea de laudar aos poetas, sobre todo os poetas da Terra Chá, con unha historia, unha fábula, mezclada tamén con unha lenda, bueno, unha argallada dunhos que fixeron aí a principios do século XX, que chamaron con nome de páxaros a cada veciño da porta de cima. Literatura consolidada en Vilalba. 45 anos que se suman aos 11 do antigo certame da Terra Chá. Eu penso que é un premio que está moi consolidado, o nivel de concurrencia é moi alto e sobre todo de calidade francamente moi boa, non? Xa está plenamente consolidado e é un certame literario ademais de alta calidad e sobre todo tendo en conta quenes formaban o xurado, non? Un certame dotado con 7.000 euros e como novidade a publicación do libro de Xosé Miguel Barrera durante a Semana das Letras Galegas. Interesante porque é diferente e que seguro que cando saia xa impreso nun libro vai a gustar moitísimo non só aos vilalbeses, senón a todos os galegos e galegas. A palabra preservando a memoria dos povos. Actividades que de alguma maneira nos fan revivir a todos. Eu creo que ilusionarnos cas nosas festas, cas nosos actos culturales, ca xente que está fora, pero que naceu nos nosos povos e que foi capaz de ser adiante, de ser importante nas súas profesións, e iso é moi bonito, por tanto hai que apoialo. Vilalba deu fe dun gran nivel literario e tamén viviu con paixón o pregón que deu o pistoletazo de saída ás festas de San Ramón e Santa María.